todas, queridiña. Un novo vlog, estamos a luns. Levo un par de semanas sen gravar o vlog porque que non di máis entre o traballo e o estudiar. Tive unhas semanas bastante chungas, entón non me daba a cabeza. Demasiado cansa. Ademais, é que xusto cadrou que o traballo pois, tivo un pico enorme porque todos queremos facer todo antes de vacacións. Non é posible, pero sempre hai esa presión, non? E ademais cambiaron o horario querido, entraba ás 7 da mañá a dicir que nos levantábamos ás 6, entón o meu corpo non deu, o sea, ese cambio de horario máis pico de traballo e tal non deu, entón non gravei nada. Xa perdín un pouco a costume que hoxe dixen, hoxe debería gravar, non, porque xa teño tempo. Estou de vacacións, vale, non sei se me nota. Non se me nota na cara porque me levantei ás 7:30. Certo que o meu corpo me dicía que podía dormir máis, pero quero estudiar, entón tampouco me molesta, estou cansa porque algo gravei, pero creo que non gravei para que fose vlog nin nada, vale, pero o sábado tiamos unha boda de plata duns tíos do querido. E onte o cumple da miña sobriña que estivemos xogando na piscina. Eu vou maior xa para certas cousas, entón logo me canso. Entón hoxe estou un pouco cansa. E fun abaixo por un pouco café que vou tomar en taza e vou botar un poquinho de xeo porque teño a cafetera, como podes comprobar, toda desmontada e diste, pero Alba, que pasa? Bueno, que resulta que nos o venres xa marchábamos de Vigo para a aldea con todo a petate, que creo que tamén gravei algo, se teño algo por aí deixo o percal que montamos, porque sempre parece que nos imos meses. Entón, non sei que decir, nivel de espesura que teño. Non quero manchar a cafetera, porque xa teño limpo. Por hoxe só. Por que estamos hoxe aquí? Pois o venres resulta que avisaron na comunidade de veciños que hoxe viñan facer unhas obras que temos que estar no piso. Entón, onte tivemos que vir de Melide para Vigo, en lugar de ir para Forcarei, para estar hoxe pola mañá aquí. Pero bueno, logo non sei se comeremos aquí ou marcharemos para comer ali, depende de cando veña quen ten que vir facer as obras. Bueno, as obras son unha pequena cousa. E nada, así que agora fun por algo para almorzar porque non temos nada na casa. Cero patatero, un cafecín, vou almorzar e logo vou seguir estudiando. Estas vacacións prometen a tope de estudio. Menudo día de estudiar, a verdade. Estou poñendo o día con algunha parte de algún tema que non vira. Vemo super ben non traballar porque puiden dedicarlle horas e non me sinto saturada. Bueno, un pouco saturada sí que estou, pero creo que é máis ben pola calor e por outra cousa. Eso saín da casa para ir agora ao súper, que me esquecín de gravar ali, pero que non... Son unha despistada que flipas, Eso de poñerse a vamos gravar vlogs en YouTube e non gravar, quero dicir, en que momento? Vou non deixar xa aquí porque este bloque empezou totalmente pouco interesante, pero ao final quedámonos aquí porque hoxe viñeron facernos a pequena obra esa, pero ainda non remataron, entón quedamos ata mañá. Teño planificado o estudio para toda a semana. Hoxe, de feito, dediqueille un pouco máis do que tiña planificado, entón sí que é certo que planifico un pouco optimista, pero claro, teño moito máis tempo libre. Certo que cando vai agora para a aldea vou tamén facer cousiñas na aldea. E de feito vou facer vlogs específicos de cousiñas que vamos facer na aldea para poñer a casa primeiro, habitación de invitados incluída, porque tiñamos unha habitación chea de creo que contei nun momento con armarios de roupa, de ferramentas e demais, e decidín porque vai vir meu pai a axudarnos a facer cousas e dame unha rabia tremenda que teña que vir dende Lugo a propósito e marchar e volver, sabe, non ter nin sequera unha cama para que dorma alguén que ainda por riba nos ven axudar. Entón, ese é o meu primeiro plan que vou poñer bonitísima porque non ten ventás, entón polo menos que sexa bonita. Xa que non hai ventás, polo menos que sexa bonita. Tamén vou poñer no chan vinílico no baño, bueno,
Teño un montón de cousas planificadas aparte do estudio. De feito, o que teño planificado é eu non me importa madrugar, entón a idea é madrugar un poquinho, dedicarlle un bloque de estudio pola mañá cediño, facer deporte cando o querido se levante, porque prefiro non lle facer ruido mentre se durme, claro, son unha boa querida, como comprenderás. E logo facer as cousiñas que teña planificadas, pois o da vídeos de invitados, facer algo fora, bueno, que teñamos planificado, e logo xa dedicarlle máis un pouco máis concentrado ao estudio pola tarde. Porque pola mañá é certo que para traballar fora ou facer cousas está un pouco máis fresca pola tarde. Igual sí que me reservo un par de horas ou 3, depende. A tarde vou a ter un pouco flexible, porque é certo que puxen como que acababa o estudio moi pronto, ás 7:30, e seguramente me mereza máis a pena dedicarlle despois de comer un pouco a estudiar, facer un algo, cear e logo outra horiña e media de estudio, porque ceamos cediño, entón vamos indo. De feito, cada semana vou cambiando un pouco a estrategia de estudio, porque, como sabes, fai moi pouco que estou preparando as oposicións, entón ainda estou un pouco perdida de como iba a hacer un taco, se estudia isto, sabes? Pero é certo que agora por o exame de setembro, ainda que non teña probabilidades de conseguir plaza, quero ir o máis preparada que poida ir para sentir o exame, para decir, oye, pois aquí necesitaría esforzarme máis ou póñeme moi nerviosa, entón necesitaría isto, bueno, non sei, como para detectar, para que cando vaya realmente a probar, conseguir plaza, vaya. E vou deixar de dar a turra. Luns de turra, vale? Espero que non me sean os blogs moi enormes, senón dividos en 2, 3, 4 ou que faga falta. Que calor fai en Vigo hoxe. Pero por qué? Bueno, mañá máis. E o seguinte clip vai ser moi guai. Bueno, o seguinte clip non vai ser guai, que seguro que vai ser Alba estudiando. Pero creo que imos almorzar fora. Porque non sei se recordas que dixen que non quería andar manchando a cafeteira. E cando hoxe decidimos quedar, digo, xa que hoxe fun comprar café para non manchar a cafeteira, e mañá vou manchar a cafeteira. Dixo, querida, imos a un sitio. Digo, como me gusta, como pensas. Así que, bueno, vémonos un momentiño. Que para min serán unhas cuantas horas. Chao. Día de martes. Teño unha fame que non podo máis. En serio. Eso de... Temos aquí todo listo porque, mira, isto é unha maravilla. Os da casa, cosillas que me deu miña nai que vamos levar para a aldea, claro. Isto de... Ui, como me brilla a cara. Estudiar e almorzar. Son as 9:30, 10 menos cuarto. Costoume, ou xa... É como boa idea ir a almorzar fora, pero non é tan boa idea esperar tanto, porque teño fame. Estudiar sin comer mátame. Así que, esperando querido, escoitando, creo que están por aí os obreiros facendo movidas, que, por certo, seguimos coas obras estas que supón que van durar un día e van durar máis, pero non se imos ir a almorzar e marchar. Se logo nos necesitan, pois non estamos. Ai, por favor, que non nos necesiten, por favor. Para comprar o pan, a ver que tal se escoita, mirade. Isto é en Cervedo, encantan estas vistas. Atención. Ten unhas vistazas esta vila que flipas.
hoxe non estudei tanto como tiña planificado. Quería facer repasos, pero son as 8:30 e vou recoller un pouco, necesito parar e poñer un pouco de orde porque viñemos hoxe, trouxemos un montón de movidas e ainda teño aquí roupa de inverno que quero meter como nos saquetes destes que se... Bueno, xa verás o que vou facer. Vou parar de estudiar. Eso é o que quería decir. Chica, de verdad, que lío. E outra cousa que teño que idear é esta mesa, témola dende fai moitos anos, estaba en Vigo e trouxena para aquí, está como pandeada, supoño que lle puxemos moito peso en algún momento, non o sei, quédame moi baixa, estou me reventando, porque claro, estou utilizando unha silla normal. Igual, como o tema da oposición, ainda que teño exame agora en setembro, é probablemente alto que non consiga a plaza, vou ter que seguir estudiando, igual necesito unha silla xeitosa para aquí. Pero teño outra mesa que é máis pequena, que tiñamos na cociña en Vigo, que tamén trouxe para aquí, e igual a cambio. O que pasa é que tamén estou pensando que igual me viña mellor colocala noutro punto da casa, porque, claro, aquí dormimos. Eu son de mañás, gustame madrugar. Bueno, gustame. Prefiro estudiar ás 7 da mañá que seguir agora ás 8:30, sabes? Bueno, ás 7 non, que estamos de vacacións, estou empezando ás 8. Tampouco fliparse. Entón, como dormimos aquí, e cando eu madrugo, pois o querido está dormindo, entón non podo estudiar aquí, teño que coller o ordenador, leválo para outro lado, e claro, non teño a pantalla cá gigante. Entón, vou dar unha pensada a ver se atopo a maneira de poñer isto noutra parte da casa, coa mesa máis pequena. Pensei na habitación de invitados. Pero claro, se poño a mesa, non colle absolutamente nada máis. Agora hai un armario, a cama enana, unha cama grande e ocupa todo, bueno, non sei. Como verás en blog, se me sigues, estás atento e atenta e atente, gústame cambiar as cousas moitísimo, sempre dou moitísimas voltas a todo. De feito, en Vigo, a habitación onde me ves todo o tempo estudiando, se non a cambiei 7 veces xa, polo menos, nos últimos 3 anos, unha cousa. Creo que esta definitiva é a que me gusta, pero hasta que chego hasta ese punto, e o querido pasalle igual, menos mal que somos un para o outro nestas movidas, senón xa me tiña mandado a... sabes, non? Bueno, vou pedir a facer algo. O primeiro que vou facer é que teño aquí un sofá con cousas con nórdico de inverno e todo o rollo, porque non tiña as míticas bolsas de medelo a presión, non sei por que non a teño, porque eso estivo guardado en algún momento, debían extraviar. Entón, primeiro vou facer eso para sacarme de diante, porque me está dando toque xa, que estamos en julio, vale? Estamos en julio, agosto. Outra cousa que tiñamos que facer sí ou sí era ter almohadas do tamaño da cama, porque compramos unha cama destas de Ikea de uns 60 e estamos cunha almohada destas enorme de un 35 e non sabedes o coñazo que é, porque realmente non aproveitamos o ancho todo da cama, porque evidentemente se a almohada mide un 35, as cabezas non poden tistar un 35. E agora, coa xa exusa, esta era moi cómoda, A ver. Sí, vai estar guai, es que coñemos tamén. Coa excusa de que estamos montando a habitación de invitados e necesita unha almohada dun 35 porque acaba dun 35, pois por fin, compramos unhas almohadas así independentes para poder dormir distanciadamente ao ancho da cama. Antes, aí había unha parede. Madre mía, este señor. Canto rodillo, por favor. Que ve por aquí a Rupita limpando, pero vou ter que limpar outra vez porque nos deu a venada de poñernos a tirar a parede. E non vou poñer nada por aquí porque
Vamos a hacer así como aquí que no se ve. Apuntamos. Vamos a cerrar la puerta. Chico. De non sabe nada de poñernos a tirar esa parede. Xa sabes que o que íamos facer. Creo que comentei nun blog de fai non sei canto, de cara a inverno. Hoxe deunos por aí. Non vou subir nada neste blog porque non se faga eterno. Vou facer blogs específicos do que fagamos na aldea. O que sexa, o que sexa. A ver que tal me queda, porque gravei un pouco lo loco, non tiña pensado gravar, o sea, non tiñamos pensado facelo xa, entón non pensei como gravalo, en fin. E agora, teria que ducharme un poquito, pero vou poñer unha pota a ferver para poder comer hoxe menú estudiantil, vale? Pasta con atún e tomate. Teño fame, estou reventada, son as 2:15, levounos como 4 horas ou así. Porque a putada non é tirar a parede. É quitar o escombro. En fin. Vou colocar isto por aquí, porque como tiña para limpar, logo vou pasar a fregona, así que vou deixar así. Mellor. Vámonos poñer capota mellor. Bo días de xoves e a decir mércores. Isto de estar de vacacións fai que non sepan en que día vivo. Despois dunha sesión de estudio bastante intensa, quédame tanto aínda por ver que creo que xa dixo máis veces, non? Que esta vez vou a exame un pouco para probar, pero sí que quero ir o mellor preparada que dé dentro do tempo que teño e demais. Pero bueno. Ai, está sucio isto. Estou alternando estudiar con facer movidas aquí. E agora toca acabar de poñer o papel pintado nesta habitación. Que non vou a gravar moito para este vlog, farei vlogs específicos, vale? Do que faga na aldea, porque pode ser moi turras e ao mellor non te interesa, e ao mellor só te interesa aquelo, entón, bueno. Deixarei por aquí o nome do vídeo, que seguramente farei como unha especie de serie das cosas que fagan presqueras, non sei como lle vou a chamar. Teño por aí apuntadas algunhas ideas, ainda non subí ningún, entón. Pero, se estás vendo isto, algún haberá, e no título poñerá, pois, tirando un muro, monte, preparando a habitación de invitados, que sei, que se me acorda, sabes? Así que, ai, bueno. Venres dende Ourense. Levamos xa un bo anaco percorrido. De feito, había moitísimos atascos en Ourense. Non sei que vos pasa por esta zona últimamente, non? Nunca veño, É a primeira vez que veño en anísimos. Estamos no meu segundo sitio favorito. Xa sabes que o primeiro é un viveiro e o segundo é unha tenda de bricolaxe. Entón, benvidos ao Leroy Merlin de Ourense, que é enorme. En Vigo, arredores, non temos tal nivel de tenda de Leroy Merlin. Estou non disfrutando moitísimo. Estabas comprando cousiñas para a aldea, así que convídote a ir ver os vídeos específicos que suba cando suba, que non sei se será, non me parece que vai a ser nestas vacacións de agosto, non sei se me dá tempo a estudiar, gravar vlog de semanal, gravar vlogs non sei cuándo, pero bueno, suscríbete e así avísate cando suba un vídeo. Bueno, vamos a topar ben, por favor, necesito que me cortes LED. Que ilusión me fai poñer luces LED. Tiras LED, perdón. Tirando varias que mal se ve no vídeo, e imos a coller estas que parece que non necesitan difusor. Ou imos intentar aforrarnos o difusor. Colla a máis amarilla, non se ve nada, a máis amarilla. Podría coller esta de color inches, pero non. Que?
Vamos a aprender algo novo, aquelas que queríamos non eran as adecuadas, tiñan unha difícil conexión, podían fallar, bueno, está genial que te atenda alguén que sabe do que fala, unha maravilla. Entón, ao final, imos coller esta, porque se enchufa directamente a cable, así, porque no outro kit non había interruptor, e así podemos buscar por aquí interruptores e demais. É genial, oi, como me gusta. Porque además, se non sei, eu non vos lo aconsello porque non vai funcionar. Digo, pues se non vai funcionar, pues que se prefería que non me venda, esta razón. Así que continuamos. A verdad que ten moi boa pinta, así amarilliña. Se lle colle un oso gusto este comenzou querido para iluminar máis zonas. Que puxo ahora unha estantería debaixo da tele que pide un LED debaixo. Pero non vamos a decir nada de momento, vale? Ben, o pasamos aquí. Os dous, ademais, que iso mola moito. Vale, tócame coller uns... Quería cortar isto, pero non hai ninguén ali. Tampouco estou segura de que corten isto tan fino. En plan, corto a ti, señora. Entón, vou coller uns tiradores, porque está genial poñer unha... construir cousas para guardar cousas dentro, pero logo se non hai un tirador para abrir e cerrar, é un pouco incómodo. Aquí non hai. Bueno. Que ben paso nestes sitios, de verdade. De feito, cando vexo vídeos destes de reformas, é que me encantaría dedicarme a iso. Pero non un rollo profesional, senón facelo para min, porque ben, eu cando fago as cousas ben non quedan porque non teño nin idea, pero como que me gusta. Por fin chegamos a casa e botamos como 5 ou 6 horas por aí, en serio. No Leroy Merlin xa case me daba vergonza, porque, claro, os dependentes, bueno, as persoas que traballan ali están nos vendo. E non sei cantas veces nos viron dar voltas. E eu seguiría dando voltas, sabes? É que me encanta. Ai, o que eu digo? Segundo lugar favorito, primeiro, un viveiro. Podría estar horas e horas e horas e horas e horas. De feito, un día vin unha oferta ali no Leroy Merlin de Nigrán e digo, ese voto vale, o que pasa é que, claro, non é o mesmo estar de paseo que estar traballando. Pero moi ben, atendeunos unha... conteino no blog este que vou subir das cousas que fagamos aquí na aldea, e atendeunos unha rapaza que genial, deu uns consellos sobre as tiras LED e demais, e veunos super ben, porque, a ver, vimos vídeos e demais, pero é un tema que nos non temos nin absoluta idea, e guai. Contenta e cansa. E deshidratada, de todo. Entón, bueno, vou estudar un pouquiño, porque ainda me falta bastante da lei de contratos. Eu estou apuntada a unha academia e van dando voltas aos temas. E claro, contratos empezaron a fai relativamente pouco, entón para setembro non me vai dar, para o exame de setembro non me vai dar tempo a vela inteira. Pero bueno, estou pensando en intentar levar o mellor preparado posible a temario que vin, que hai moitos temas que si vin completos, e facer o que se poida. É o primeiro exame de oposición ao que vou ir e quero como sentir a ver como é. Tamén me dá medo, hai moito tempo que non vou a facer exámenes, dame medo chegar e non saber responder ninguna pregunta, pero tampouco pasaría nada, é dicir, por eso non quixen collerme ninguna excedencia, nin collerme nada libre, porque sentía, así sinto presión, pero moita menos, que claro, se non estou traballando, pois dame un parraque, se non a saco. Así que, bueno, estou intentando sacarme un poquinho de presión, porque estou de vacacións, non me importa estar estudiando, porque, bueno, é para algo para min e non me importa, pero claro, si me gusta estar aquí na aldea, facer cousiñas, bueno, gustame tamén sentir esa parte de... Sei que un día me vou ter que sacrificar de verdade, e fareino, ben por aí a aspiradora, e sacrificareime, pero sinto que agora non é o momento, porque se sacrifico demasiado sei que vou moi xusta de tempo e non me vai dar, entón prefiro facelo así, igual despois ano do futuro de joder, Alba. Pero é que hai tan poucas plazas, son 70 plazas e somos 6.000 persoas aí apuntadas. Vexo nas clases da academia que hai xente que xa leva como moi machacado de antes, entón desmoralízame un pouco, por iso me costa máis, non me costa poñerme, estou me levantando ás 7:30 para estudiar, non me importa. Agora o querido vai facer cousas aí arriba e digo, pois basti só, estou co móvil pendente por si volve, pois se necesita algo, pero vou a estudiar e non me importa, sabes? É un pequeno sacrificio que fago que non me importa, pero claro, se podría estudiar máis tempo, no día me refiro. Pero xe, pois fomos de compras e gustame o querido por aí, tamén igual facemos algunha escapadiña, entón, bueno, notase que me estou como autoconvencendo, non?
Bueno, vou me poñer a estudiar un pouquiño, mentras a aspiradora traballa por mí. E logo igual fago algo pola casa, porque claro, dixen, se ahora fago cousas que estiven colocando unhas caixas que non podemos máis que comprar cousas, de verdade, non podemos ter cartos. Leveinas a outra casa para telas un pouquinho ordenadas as caixas das cousas que compramos. Digo, podía facer isto, digo, igual é mellor que eu estudie agora, que non intentar, porque eu son máis de mañá, se eu por mañá, igual me costa un pouquinho poñelo, pero estou como moi despexada e todo me entra mellor. E agora, claro, son as 7, entón, oriña e media, hasta 7:30, ou igual un pouquinho máis, logo ceamos, e como ainda hai luz, e non me dá tempo a facer algo se me apetece facer algo, sabes? 4 minutos desbardallada. Quen aguante isto, de verdad. Al final non fixen nada, non vou facer... Bueno, aquí non hai luz, pero quería ensinar o plan para mañá. Estivo querido collendo cousas que teñamos nunha finca que temos aí arriba para ir a Punto Limpo. Mañá temos que levar un colchón que o tiñamos aquí na casa, pero humedeceuse, está para tirar, e 2 sofás vellos e algunha cousa máis que buscaremos pola casa. E logo, o meu plan tamén é que Cristo temos aquí montado. Aquí temos restos de grava e area demais de cando fixemos a ano pasada a cera. Entón, o que quería facer é, nesa zona que teño plástico negro que teño para tapar ervas, para que non me saia erva, queremos facer cemento. Poñer, bueno, a solera, vaya. Porque fixemos, isto é solera, e aí acaba en terra. O ano pasado fixemos, teño que cortar erva tamén, toda a cera de alrededor da finca, aí detrás, ves, que hai un cachiño tamén. Entón, agora hai que facer este, unilo a este que hai aquí cando este limpo, e tamén temos que facer ese. E de momento tamén puxemos o plástico negro porque estaba saindo, como se chama? Erva, de verdad. Entón, plan número 1, mañá, punto limpo. Plan número 2, liberar isto, porque me gustaría que isto estivese limpo, coa mesa aquí. Miña nai deme unha piscina da miña sobrinha, eu herdando piscinas de miña sobrinha de 3 anos. Algún día aquí poñerei un... Sabes estes jacuzzis ou spas que hai que traen todo o rato no Leroy Merlin, así como para estar... Vou poñer un deses. Pasa que quero solera e quero poñerlle baldosa. Que imos facelo nós tamén nalgún momento, que eso sí que vai ser... O sea, xa que seguir este canal é seguir a miña vida hasta 2050 arreglando esta casa. En fin, así que hoxe non vou facer nada máis. Non fixen moito tampouco. Non puiden ver, o sea, estudiei unha oriña non din máis, o sea, estaba saturadísima, doíame a cabeza e todo, e non estaba atendendo, entón, para non atender, paro. Entón, ata mañá, porque hoxe xa non se vai facer máis nada nesta casa, vou facer a cea e bartolear. Verdade? Imos bartolear un pouco. De domingo, estou un pouco adormilada hoxe, estou un pouco cansa e non tampouco polo traballo que estivamos facendo estes días, porque tampouco pestaña, porque tampouco lle demos moita caña, eu polo menos, porque antes estiven estudiando eu querido movendo a leña da corte para liberala, porque imos a cementar, non hoxe claro, pero ímolo facer, pero creo que non estou dormindo o suficiente, que ao final enredadítome tarde, e claro, estou madrugando para estudiar, entón. Tamén é certo que me veo a regla, entón tamén pode ser que todo sexa acumulación. Vale, que se plantexa o día de hoxe? Agora mesmo, estou escoitando por aí o querido Cucuaz, vai levar o remolque adiante porque imos a sacar o carro da corte. Hoxe toca sacar o carro da corte. Que tamén será un vídeo específico como vou restaurar ou como imos restaurar ese carro, porque non vai volver para a corte, porque ali non fai nada.
ímolo poñer, se damos, se conseguimos desmontarlle as rodas, aquí na ira. Vai quedar chulísimo. Temos que facerlle unha base na parte que temos erva, si veces xardín, non é xardín. Onde temos erva temos que facerlle unha base, que temos lousas de pedra para poñelo, e creo que vai quedar espectacular. Agora ben, para entrar aí, ten que entrar por unha porta, entón hai que desmontalo. Iso pode ser que non sexa tan fácil. A ver se pasa ou non pasa. De momento, hoxe, o que imos a facer, aparte de botarme protección solar, vou botar esta. Esta, non vou facer publicidade negativa, pero ao parecer cheira mal. A ver se ahora cando a bote non me dio querido que para que me boto isto que cheira mal. Na pel non me senta mal, pero ao parecer ten un olor que ao querido non lle gusta. Aquí algo falando mal de marca, non faz mal, como lle hai xente que sí que lle gusta. Eu como non teño olfato, non sei se chega ben ou chega mal ou que lle pasa. Pero aquí non me importa que chega un pouco mal, porque en principio non me cruzo con moita xente. A ver se o querido non me di nada, pobre, claro. El tamén te dedita que eu non cheire mal. En fin, lista. Vou ver que está facendo, que xa non nos coito. Menudo día, estamos reventados. O querido máis porque ontem estivo movendo a liña que había na corte para hoxe poder quitar o resto. Eu estaba estudiando mentres. E hoxe prioricei limpar a casa. Recollimos un pouco todo porque de estar fora facendo cousas, entras dentro, estaba, non che explico como estaba. Ai, así que xa está, logo teño que meterme a duchiña porque meto medo. Pero teño fame, entón vou fazer xa a cea. Hoxe vou innovar, por coa paz. Fomos outro día ao Lidl. Nunca fixen ñoquis. Entón vou facer un pouco de ñoquis con... Aquí dico mezclemos con... Que podemos facer logo con salsa de tomate ou de queixo rallado. Podemos facer ahora así para cear. E pouco máis, non queda moito máis deste día. Estou cansadísima. Mañá úrxeme, pero urxe moitísimo. Rematar o tema do papel pintado e o cabeceiro da habitación de invitados para poder poñer o armario onde toca e meter cousas dentro do armario, porque teño a cama chea de roupa, de todo, e necesito orden, por favor. Ai, estamos así un par de días que a casa un pouco feito a Cristo, así que mañá vai tocar iso, pero por hoxe nin tan mal. Tamén mañá imos ir a encargar o material para facer o formigón para a corte. Estiven grabando para facer vlogs específicos de todo o que andamos facendo por aquí, porque se os meto nos vlogs semanais duran 5 horas e non é a miña intención. De feito, tampouco pretendo que os vlogs específicos de momento duren moito. Eso que eu son moi fan dos vídeos estes de reforma, papome un vídeo dunha hora enterito. Pero, bueno, a min como ninguén me coñece, pois claro, mellor facer os cortiños para que a xente se anime a velo e facer un pouco ameno. Teño un mogollón de vídeos aí, vai me levar a editalo un montón, pero é a vida por eso. Así que nada, xa me despido ata mañá, hoxe que despido o vlog, que onte creo que non o despedí. Mañá non, ese é o último día do vlog, que domingo. Que perdida estou no mundo. Bueno, se alguén chegou ata aquí, agradecida. Non teño nin idea do que gravei esta semana porque foi a primeira semana de vacacións e foi creo que un pouco caótica e quería estudiar e como que me atrapallei un pouco. A semana que ven vai ser máis ordenada. Vou estudiar, vou facer cousiñas aquí, pero vou ser máis consciente do tempo e montarme menos películas, porque esta semana pasoume voando e sinto como que ni siquiera gravei vlog nin medio decente. Mañá cando me poño a editar a ver que sai. A ver se estuve alguén. Ai, de verdade. A ver, gústame gravar vídeos, pasa que a veces son un pouco desorganizada e parece que ser moi organizada. De verdade que envexo moita xente, da xente que eu vexo, digo, joder, o traballo que pasan para facer isto. Bravo.
Bueno,